García o presidente de la Asociación de Pequeños Comerciantes. Venga, dale. Un gran libro. A mí, aparte, favorita son Na túa cabeza isto funcionaba? Pensabas que ia quedar abraiada coa coincidencia de que teñamos o mesmo libro e ia baixar as bragas, aquí mesmo. Non, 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 por favor, non entendes así. Levo semanas observándote e vin que... Aspiando en plan pervertido. Genial. Mira, igual o numeriño che funciona cunha moza de 16 anos. E igual coa mesma, ata te meten no cárcere por pervertido e acosador. E xa che dan ali todo o amor que che falta. Sinto moito polo seu Tucker, pero isto é unha galería, non restauramos. Mire, señorita, non me fastidio. Para cobrarme un pastizal sí que le sirvo, pero para solucionarme este desastre no. Usted non sabe con quién está hablando. O roto que lle fixeron co bolígrafo é máis que considerable. Se quere, eu podo darlle o contacto de algúns restauradores. É o máis que podo facer por esta obra. Querrá decir por mí. Exactamente. Ve algo que lle interese? De momento non. Pero dixérome que é vostede a persoa coa que podo falar sobre obras de arte singulares. Pois vostede dirá o que precisa. Por aquí teño un mostrador. Se pode achegarse? Querida, con eses tacóns non fai falla que berre. O que preciso é que me garde vostede isto. Un Malevich orixinal. Os bancos parecenme lugares horribles para gardar cousas fermosas. Parécelle ben que o deixemos aquí. Non podo crer que non saibas nada desa historia. Nin vivo no teu barrio, nin estaba no país cando aconteceu. O uruguaio, o porteiro do meu edificio, suicidouse o día seguinte da morte de García Márquez. Hai que ser fan idiota. Non debería rir de alguén que vive algo con tanta paixón. Estás por sentado que todo o mundo vai ver as cousas igual que a ti. Ah, e iso que foi? Un chiste de cego? Ah, ti podelos facer, non? Isto é como das películas de negros que están todo o rato chamándose negros un a outro, non? Só digo que ese pobre home marchou ya masia con ese autor e ao faltarlle quedou ancorado, como a un barco. Sei que segues aí. Podo escoitarte respirar. Ves? Outro chiste de cego. Isto é inxusto. Veña, joder, para xa. Dame un puto respiro. Dentro ou fora? Perdón? Que de cales és? Das persoas que agardan dentro, como o meu Xavier, ou das que están fora, como a mí? Ah, non, non, eu só vim a consulta. Respira, respira, tranquila. Seguro que a cousa non está tan mal. O meu médico non di o mesmo. A ver, xa sei que a vida que nos tocou non é precisamente de purpurina. Pero hai saída. Por exemplo, mira, a meu Xavier
Non lle daba máis esperanza que un trasplante de fígado e xusto onte chamaron para avisar que había un doante. Así que todo pode cambiar nun intre. Pois a mí como non me cambien os pulmóns. Veña, xa verás que todo vai sair ben. Non somos princesas Disney, non precisamente, non. Somos guerreiras. Así que veña, ánimo, forza, eh? Princesas, di a tía. Son las gilipollas. Un licor de chocolate. Vale algo más, pero no me importa. Parecemos personaxes dunha fábula. Máis bromas de cegos, non. Oxe, non. Ti antes molaba ser zoca. Só me chamas así, cando te anoxas. Vivimos un tempo de merda. Queimanse teatros cos músicos dentro. A xente fachendea de ser uns ignorantes para agradar os demais. As señoras teñen que disimular que van ao comedor social metendo que lles dan nunha bolsa do súper. Iso foi innecesario. E que máis meten? En pouco tempo serei pelexo e osos. Nada especial. Ti es moi especial. E sábelo. Non me insultes. Anda. Falo de vivir toda a vida agardando a maxia. Que toda esta normalidade desaparecese de súpeto. E sair voando. Que alguén, nalgún lugar, descubrise unha proba do outro mundo. Pero o único que nos queda é esta normalidade. E ser normal é o peor que hai, non? Ser normal é o que hai. Non queda outra. Enganáronnos. Eu sei que non vou curar a última hora. Non vai aparecer un doante no derradeiro intre. E tamén sei que ti non vas ver nunca. Non vas conseguir enfadarme. Levo toda a miña vida sobrevivindo a xente cruel, Mara. E sei que no fondo sodes uns caguetas. Déixame iso, alo menos. Vale? Déixame ter medo. Escoita o rumor, a xente non cala. Falan de futuro e salvación. Ela leva sempre o seu carón. Herois de ficción agardando rescátala. Un doce licor no fondo da sala. Foi tecendo un fío seu redor. Sen enganarse con nada. Sen medo, sen esperanza. Baleiro o corazón
te amará. Deixa o cacho e vamos a pedra do acendedor, que o mal é viste colección, o mundo inteiro devorará. Para sempre. Ela leva sempre o seu carón, heróis de ficción, agardando rescatá-la.